e tamén comían no vacieiro. Pero o protagonista era un galo, xa que facía el un gran papelazo. Tiña a todos aljareados. Churras, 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 que gallo é. Churras, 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 que gallo é. Non era de pelea, nin tampouco de guerra. Eran deses galos con moita cresta. Cacarea, jadiña, cacarea. Os demais animales moi mosqueados fixeron a maleta e foronse do agro. Ai como canta